Destacar e recoñecer a importancia das iniciativas das empresarias e emprendedoras lucenses é o obxectivo dos Premios Son Muller, galardóns que a Asociación Provincial de Mulleres Empresarias da provincia de Lugo convoca por segundo ano consecutivo. Lo que queremos es reconocer el papel relevante de las mujeres emprendedoras, empresarias y empresarias rurales como pilar económico y social de nuestra provincia. A Deputación de Lugo patrocina xunto a outras institucións o certame que se divide en 3 categorías: empresaria rural, empresaria e emprendedora. Creo que ademais acertades fundamentalmente na orientación que lle dades, non tanto a de visibilizar, senón tamén a de normalizar unha situación, non? Poñer en valor todas esas competencias, todos esos valores humanos, todas esas capacidades sociais e, sobre todo, competencias profesionais que teñen as mulleres no ámbito empresarial. As empresarias que teñan o seu domicilio social e fiscal na provincia poden inscribirse dende hoxe ata o día 8 de decembro na página web de AELU. Dende aquí animo a que se presenten e que se sintan representadas tamén todas as mulleres que en algún momento teñen a necesidade de emprender ou son xa empresarias e que pretendan deixar o seu graiño de area no desarrollo económico e social de Lugo, que é tan importante. Un vídeo realizado polo Servizo de Audiovisuais da Deputación acompañou a presentación dos segundos Premios Son Muller. O fallo do xurado darase a coñecer durante a gala de entrega que terá lugar o día 13 de decembro no Vello Cárcere.